Bueno, boas tardes a todos. Vamos dar comenzo a este pleno extraordinario no que se someterán a estudio pois, a resolución e asuntos comprendidos no seguinte orde do día. Punto número 1, réxime de sesións do pleno municipal. Neste punto, bueno, pois de acordo co establecido pois, no artículo 38A do Regulamento de Organización de Funcionamento e Réxime Xurídico das corporacións locais, procedes a establecer a periodicidade na celebración de sesións ordinarias do Pleno do Concello. A tal fin, propónse a adopción de acordo polo que se fixe a celebración de ditas sesións ordinarias nas seguintes datas e horas, que sería o primeiro xoves de cada bimestre nos meses impares, ás 8, o horario sería ás 8 nos meses de xaneiro, marzo e novembro, e ás 9 nos meses de maio, xullo e setembro. Aquí presentou unha proposta o Partido Socialista, que nos parece que ten pois moito sentido, que viña nos anos na legislatura anterior, pois efectivamente o pleno do mes de xaneiro coincidía pois no Nadal, en Reis, ese pleno pois sempre era difícil de poder levar a cabo. Entonces, pois efectivamente aceptamos ese punto número 1 da orde do día, que sería, bueno, pois eso, no réxime das sesións do pleno da Corporación Municipal de Ribadumia se especifique por escrito que cando o pleno ordinario de xaneiro non se poida celebrar por caer dentro das festas do Nadal, se procede canto antes á celebración dun pleno extraordinario que incluya un punto de rogos e preguntas e nunca excedendo o plazo de 2 meses ata a celebración do pleno ordinario do mes de marzo. Nos parece que ten todo o sentido e, polo tanto, pois, efectivamente, pois, aceptamos un pouco esa proposta. Non sei se o Grupo Socialista ten algunha aclaración. Hola, boas noites, sí. A ver, nada, antes de que nada, disculpar o noso compañeiro Javier Mougán porque, bueno, por asuntos de saúde familiar, pois non pode estar hoxe aquí. Dito isto, nada, agradecer ao goberno local que teña en conta a proposta que presentamos, e ben é certo que pois é o que viña pasando nos últimos anos, pois era, por unhas cousas ou por outras, era moi complicado poder celebrar un pleno con rogos e preguntas que correspondera co pleno de xaneiro que non se celebraba. Nada, agradecer de todas formas eso, que se nos acepte esta proposta, que aparte se presentou hoxe pois a primeira hora da mañán, que no mesmo día do pleno, e nada, agradecer ese detalle. Gracias. Algunha aclaración ou observación por parte do bloque? Algunha aclaración ou observación por parte de Somos? Algunha aclaración ou observación por parte de Xuntos? Pasamos a votar o primeiro punto da orde do día, que é bueno, pois o réxime de sesións do Pleno Municipal. Votos a favor? Se queres gravar. Queda aprobada por unanimidade. No llega aquellos. Queda aprobada la moción por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a creación e composición das comisións informativas. Proposta de creación e composición das comisións informativas en virtude do establecido nos artículos 123 e 126 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Corporacións Locais. Procede determinar as comisións informativas permanentes que se van a crear no Concello, propoñendo o Grupo de Goberno a creación das seguintes comisións que funcionarán tamén como áreas de traballo. Vanse a nomear 9 comisións informativas: a Comisión Informativa de Contas, Economía, Facenda, Persoal e Réxime Interno. A segunda comisión informativa sería de Comunicación, Turismo, Relacións Institucionais, Transparencia e Novas Tecnoloxías. A terceira comisión informativa sería de Educación, Cultura e Patrimonio. A cuarta comisión informativa sería de Deporte e Xuventude. A quinta comisión informativa sería de Eventos e Participación Veciñal. A sexta comisión informativa sería de Medio Ambiente, Parques e Xardíns. A sétima comisión informativa sería Obras, Servicios e Urbanismo.
A octava comisión informativa sería a de promoción económica, agricultura, industria, comercio, emprego e protección civil. E a novena comisión informativa sería a de servicios sociais, igualdade, terceira idade e sanidade. Así mesmo propónse tamén que estas comisións informativas estén compostas por 5 membros e respetando a proporcionalidade da representación que cada grupo político ostenta na corporación que lle correspondería aos membros que se indican, máis o alcalde, que será o presidente pois nato de cada unha delas. Propónse 3 membros do Partido Popular, un membro do PSOE e un membro do grupo mixto. Aquí presentaron escritos tanto BNG como Somos como Xuntos que teñen agora a palabra por si queren facer algunha aportación. Empezamos polo Grupo Socialista. Ten algunha aclaración? Algunha aclaración polo parte do bloque? Algunha aclaración por parte de Xuntos? Ou de Somos, perdón. Nada, nós aquí sí que temos algo que añadir, xa que propuxemos unha alternativa moito máis democrática e creemos que máis sensata, que é unha comisión informativa única, que consiste en que todos os partidos tiñamos representación e así como os seus concelleiros e concelleiras, pois podamos participar, preguntar, defender as nosas ideas. E así mellorar o diálogo que tanto pedía o señor Castro na anterior legislatura e facilitar os acordos que tanto necesita a veciñanza. O que este propón creo que é todo o contrario, donde quere formar un grupo mixto con 3 partidos da oposición e así deixar sen voz a 2 deles. Recordámoslle que estes 3 partidos suman 900 votos. Isto sería deixar sen voz a unha cuarta parte da veciñanza. Anteriormente, creo que ningún partido o fixo antes. Nin o PP, nin Somos, nin PSOE, nin Independientes, nin BNG. Pero si o fixo usted. Gracias. Bueno, primeiro, para presentar unha proposta, Sergio, primeiro tense que adaptar a legislación vixente e o que ti propós nos adapta á legislación vixente. É dicir, ten que haber como mínimo máis dunha comisión, porque hai unha comisión sola, que ten que ser Comisión Especial de Contas, e obligatoria por lei. Por lo tanto, carece de todo sentido o escrito que presentástedes, e polo tanto, eu creo que os veciños de Ribadumia nos deron o respaldo precisamente para xestionar o Concello de Ribadumia e que vostede veña coas súas propostas e ainda por encima que non se adaptan á lei nunha sola comisión, eu creo que hai que ser un pouco máis serio e máis sensato. Dito isto, pouco máis que añadir. Algunha aclaración proposta por parte de Xuntos? Boa tarde a todos. Pois nos presentamos tamén un escrito un pouco na mesma liña, pero nos máis ben o que pedimos é que se siga mantendo, evidentemente as comisións tal como están creadas pois tíñense o que está estipulado por lei, en canto a número de representantes do pleno e en canto a proporcionalidade non hai nada que obxetar nese sentido. Nos o que pedimos neste escrito é que facendo un pouco alegato as formas e a forma de facer política neste concello dos últimos anos, nas que o alcalde David nos últimos 8 anos estuvo ao frente, sempre se mantuvo esa representatividade de todos os partidos políticos independentemente de que estuveran dentro do grupo mixto ou non. Entón, nos un pouco o que pedimos no escrito é eso, non rebatindo a legalidade da proposta, senón facendo un pouco un alegato a representatividade un pouco por riba da proporcionalidade, nada máis. Bueno, eu creo que gracias Lorenzo, Ramiro. Primeiro, nos habías despasado tanto ti como Somos que isto se lle pasara ao resto dos concelleiros. Creo que se comunicou ao resto dos concelleiros tanto a túa proposta como a proposta de Somos. En canto á proposta de Xuntos,
eu creo que está claro que nos adaptamos perfectamente á normativa vixente, polo tanto, pois non hai moito máis que añadir. Tanto no grupo mixto, no que integraránse no grupo mixto pois os membros dos partidos políticos, federacións, coalicións ou agrupacións que non houvesen obtido un mínimo de 2 concelleiros, ninguna desas formacións políticas tuvo 2 concelleiros, e no caso da comisión estarán integradas de forma que a súa composición se acomode á proporcionalidade existente entre os dous grupos políticos representados na corporación, correspondendo un concelleiro como mínimo a un grupo que teña menor representación dentro da corporación, non computándose o presidente nato e os efectos de determinar a proporcional. Creo que nos adaptamos á legislación e a medida que vaya transcurrindo, pois iremos falando, é dicir, non sempre tuvemos un diálogo con aquelas formacións políticas que así o queiran, e nese aspecto pois non vai haber ningún problema, porque o fixemos así ao longo dos 4 anos. Outra cousa a veces que a veces hai partidos políticos que, bueno, queren establecer os seus criterios en función do que lles interesa. Eu creo que esas cousas que teñen que ser un pouco máis rigurosas, non, por parte das propostas e tamén das persoas. Dito isto, pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que é creación e composición das comisións informativas. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Votos en contra? Luis, queres? Queda aprobada la proposta por 7 votos a favor, 3 abstencións e 1 en contra. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é o nomeamento de representantes do Concello e órganos colexiados nos que participa o Concello. A proposta de nomeamento de representantes do Concello de órganos colexiados nos que participa o mesmo, pois en virtude, bueno, pois o artículo 38 /C do Regulamento de Organización de Funcionamento e Réxime Xurídico das Corporacións Locais, debe procederse a nomear os representantes da corporación en órganos colexiados, neste caso, en concreto, nos organismos que se indican a continuación. Aquí hai, por unha parte, o Consello Escolar, a Mesa Comercio Local, a Fundación Monte Castrobe, a Asociación Ruta do Viño Rías Baixas, o Grupo de Desenvolvemento Rural, GDR, o Pacto Territorial de Emprego do Salnés e a Mancomunidade do Salnés. Bueno, vamos a proceder a dúas votacións, a unha votación distinta. Nos vamos a propoñer para, é dicir, a Xunta da Mancomunidade estará formada por 27 membros, que serán os 9 alcaldes dos concellos mancomunizados ou concelleiros en quen deleguen, ademais dos concelleiros nomeados por cada un dos concellos, en acordos plenarios, nos que serán elexidos nunha única votación, votando cada concelleiro a un só candidato. Poderán ser candidatos todos os concelleiros da corporación respectiva. A proposta para os órganos colexiados do Consello Escolar serían Mar Rei Pérez, ou concelleiro na quen delegue. Na Mesa do Comercio Local, a titular sería Alba Martínez Ouviña, ou concelleiro en quen delegue. Na Fundación Monte Castrobe, a titular sería Sofía Núñez Martínez, ou concelleiro en quen delegue. Na Asociación Ruta do Viño Rías Baixas, a titular sería María Vanessa Jorge Argibay, ou o concelleiro en quen delegue. E no Grupo de Desenvolvemento Rural, GDR, a titular sería Vanessa Jorge Argibay, ou concelleiro en quen delegue. E no Pacto Territorial de Emprego do Salnés, a titular sería Alba Martínez Ouviña, ou concelleiro en quen delegue. Vamos a pasar á votación desta proposta, e despois pasamos á elección da Mancomunidade do Salnés. Algunha aclaración por parte do Grupo Socialista? Algunha aclaración por parte do BNG? Algunha aclaración por parte de Xuntos? Perdón, por parte de Somos? Algunha aclaración por parte de Xuntos? Pasamos a votar entonces estes nomeamentos de representantes dos citados organismos. Votos a favor?
Abstencións? Abstención. 4. Contra. Abstención también. Vale, es que no lo había visto la mano. Sí. Queda aprobada por 7 votos a favor y 5 abstención. Bueno, vamos a pasar a elección dos representantes da Mancomunidade, da Xunta da Mancomunidade. Hai tres formas a votación, pode ser ordinaria, nominal e secreta, que é o primeiro punto que vamos a votar. As ordinarias son as que se manifestan por signos convencionales de asentimiento, disentimiento ou abstención. Son nominales aquelas votacións que se realizan mediante llamamento por orden alfabético de apellidos e sempre en último lugar o presidente, en a que cada membro da corporación ao ser chamado manifesta o sentido do seu voto. E son secretas as que se realizan por papeleta, porque cada membro da corporación vai depositando nunha urna ou bolsa. A proposta é a votación nominal, que serían por orden alfabético, non? Sí. Por orden alfabético. Entonces, a proposta por parte deste grupo serían nominales. Pasamos a votar pois, o sentido do voto. Votos a favor desta votación nominal? Abstencións? Queda aprobada la forma de votación como votación nominal por 9 votos a favor y 3 abstencións. Perfecto. Antes de proceder á votación, a proposta a proposta dos concelleiros para formar parte da Xunta da Mancomunidade, parte do Partido Socialista. Sí, nos, parte do Partido Socialista, íamos a propoñer a Silvia Álvarez Santamaría. Por parte do Bloque, por parte de Somos, por parte de Xuntos, por parte do Partido Popular, propoñemos a Mar Rei Pérez. Pasamos á votación nominal, e que ten que ser por orden alfabético. Si no me he equivocado. Álvarez Santamaría Silvia. A favor de Silvia. Sí. Castro Chávez Miguel. Castro Mugán David. María del Mar Rei Pérez. Fariña Padín Vanessa. Sí. José Ramón González Lede. Sí. Jorge Argiva y Vanessa. Marre. Lorenzo Balbuena Ramiro. Sí. Martínez Oviña Alba. Marre. Núñez Martín de Sofía. Marre. Peiteado Buceta Yolanda. Marrey Pérez. Marre. Sergio Sotelo Martínez. Por Silvia. Entonces los representantes de la mancomunidad quedarían David como presidente de David Castro Mogán como presidente del ayuntamiento, María del Mar Rey Pérez por 7 votos a favor y Silvia Álvarez Santamaría por 4 votos, 5 votos, 5 votos. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é dar conta da resolución de alcaldía de nomeamento dos membros da Xunta de Goberno local e tenentes de alcalde. Tendo en conta o establecido no artículo 20 B da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, segundo a redacción dada pola Lei 57/2003 de 16 de decembro de medidas para a modernización do goberno local
e en concordancia co establecido co artículo 59.2 da Lei 5/97 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, que se establece que a Xunta de Goberno Local existe en todos os concellos con poboación superior a 5.000 habitantes e nos de menos cando así o dispoñe o regulamento orgánico ou así o acorde o pleno do concello. Tendo en conta o establecido no artículo 23 da devandita norma que establece que a Xunta de Goberno Local integrase polo alcalde e un número de concelleiras non superior ao tercio do número legal dos mesmos, nomeados e separados libremente polo alcalde, dando conta ao pleno, propoñemos designar como membros da Xunta de Goberno Local do Concello de Ribadumia a Mar Rei Pérez, que terá condición de primeira tenente de alcalde, a Vanessa Jorge Argibay, que terá condición de segunda tenente de alcalde, a Miguel Castro Chaves, que terá condición de terceiro tenente de alcalde, a Sofía Núñez Martínez, que terá condición de cuarta tenente de alcalde. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a constitución dos grupos políticos, designación de voceiros e creación da Xunta de Portavoces. Constituída a Corporación Municipal con data de 17 de xuño de 2023 e segunda composición da mesma, procede a constitución dos grupos municipais e que se proceda a designar os portavoces titulares e suplentes de cada un deles no prazo de 5 días, tanto polo grupo municipal do Partido Popular, polo grupo municipal do PSOE e polo grupo mixto que estará formado polos representantes dos partidos Xuntos por Galicia, Somos Ribadumia e BNG que obtiveron cada un deles un concelleiro nas últimas eleccións. Así mesmo, proponse a constitución da Xunta de Portavoces formada polos voceiros de cada un dos grupos políticos. Alguna aclaración por parte do PSOE? Alguna aclaración por parte de Bloque? Por parte de Somos? Así, vale. Nada. Os veciños para min os veciños creo que se sinten identificados por 5 partidos políticos, polo que usted dixo, non por 3 grupos políticos, donde, repito, quere deixar sin representación a unha parte da oposición. Non debería ir en contra dos veciños que non o votan, porque tamén merecen ser representados e ter voz, que neste caso son os concelleiros que representan a un partido, donde os veciños se sinten máis identificados que as súas ideas. Esta proposta non é digna de un señor que pide sensatez e diálogo nos medios de prensa e comunicación. Verdadeiramente eu creo que é unha pena. Nada máis. Gracias. Alguna aclaración por parte de Xuntos? Bueno, nos no mesmo escrito que presentamos no punto anterior, no que, por certo, se a nosa proposta non cumplía con a legalidade, tampouco a cumplía a que aprobamos aquí no pleno no ano 2019 en xullo, na que se propuxeron cinco representantes de IR, 3 do PP, un de PSOE e un de Somos, cando formaba o grupo mixto tamén PSOE e Somos. Nos neste punto tamén pedimos que, a pesar de que, como dixen anteriormente, a distribución dos grupos correspóndese coa legalidade, é dicir, vai a mínimos, neste caso contra a oposición sobre todo, o que sí que pedimos é que se recolla na solicitude que seguramente se vai a facer ao longo da legislatura, como se fixo outros anos, pero o ser dun xeito verbal despois sempre hai a posibilidade de que se recorde ese favor, é o que queríamos un pouco evitar. Non sabemos que o desenvolvemento deste pleno vai ser así. Eu aposto, porque se nos vai a deixar intervir dentro do grupo mixto a cada partido político que representa, polo menos para defender as súas ideas, as súas intencións e os intereses dos veciños que nos votaron nas eleccións pasadas. Nós o que queremos é que recolla a propia proposta esa posibilidade, é dicir, que a pesar de que se nomine un voceiro e un suplente, un segundo suplente, todo o que se queira, que se recoñeza na propia proposta que ao longo destes 4 anos de legislatura tanto os meus compañeiros como a mí pusimos ter a oportunidade de defendernos en cada punto e de expoñer o que nos pensamos e non obligarnos a chegar a un consenso que sea difícil chegar con outras forzas mayoritarias, pois máis aínda
chegar a un acordo 3 partidos para levar a mesma sintonía a un pleno. Nada máis. Gracias. Pasamos a votar este punto da orde do día. Votos a favor desta proposta? 7 votos por favor. Abstencións? 3 abstencións. 3 abstencións. Votos en contra? Y 2 votos en contra. Queda aprobada la propuesta de la forma que está redactada. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dedicacións dos membros da corporación. A vista dos numerosos servicios e actividades que ven prestando o Concello e os proxectos que esta corporación ten previsto desenvolver, vista a distribución de áreas e servicios realizados, considérase necesario contar con algúns membros da corporación que se dediquen de forma específica para realizar traballos de xestión, atención aos veciños, organización e vigilancia dos servicios, entre outros aspectos. Visto indicado no artículo 75 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e tendo en conta o disposto nos artículos 65 e ter do devandito texto legal sobre a aplicación de limitacións referidas ao número de cargos públicos con dedicación exclusiva que pode ter as corporacións locais en atención á súa poboación, que no caso destes concellos sería ata 3 membros con dedicación exclusiva. Por tal motivo, en base á distribución de áreas e servicios realizados, considérase necesario a aprobación das seguintes adicacións. Dedicación exclusiva da concelleira Vanessa Jorge Argibay, cunha asignación anual de 35.000 euros brutos distribuídos en 14 pagas e que supón un importe líquido de 1.900 euros mes en función da porcentaxe de IRPF que lle corresponda. Unha dedicación parcial ao concelleiro Miguel Castro Chaves cunha asignación anual de 6.500 euros brutos distribuídos en 14 pagas, o que representa un importe líquido aproximado de 450 euros mes en función da porcentaxe de IRPF que lle corresponde. É unha dedicación parcial de David Castro, o alcalde, cunha asignación anual de 28.000 euros brutos distribuídos en 14 pagas e que representa un importe líquido mensual aproximado de 1.500 euros. Algúna aclaración por parte do PSOE? A ver, bueno, antes que nada, quería, para non deixar o tema no aire, agradecer aos compañeros da oposición, a Vanessa do Bloque Nacionalista Galego, máis a Sergio de Somos Ribadumia e Ramiro de Xuntos, o apoio para o nomeamento de Silvia na mancomunidade. Dito isto, no tema que nos ocupa agora das dedicacións dos membros da corporación, pois imos a ir un pouco na línea que fomos no anterior mandato, que, bueno, primeiro que todo, creemos que Ribadumia necesita un alcalde con liberación completa, con un alcalde con dedicación exclusiva, que se dedique únicamente á atención dos veciños, á xestión do concello e á dirección e organización do, bueno, pois do funcionamento de toda a institución. Un ano máis, pois vemos que o goberno local opta por unha liberación parcial, aínda que, bueno, se non me equivoco, incrementada con respecto ao anterior mandato, que, bueno, pois é evidente que o alcalde, pois neste caso, vai a ter a súa ocupación profesional, a cal, por suposto, ten todo o dereito do mundo, pero a dedicación ao Concello e aos veciños pois vai a seguir sendo unha dedicación parcial, tal e como especifica a dedicación que se vai atribuir. Respecto aos dous concelleiros, a concelleira e o concelleiro que tamén reciben unha dedicación exclusiva nun caso e parcial no outro, decir que, bueno, non entendemos moi ben, non sei se se poderá explicar ou se non se vai explicar, a diferencia que pode haber este ano, este mandato, de dous concelleiros liberados con estas diferencias de dedicacións con respecto ao mandato anterior, onde había tamén dúas concelleiras liberadas con dedicacións parciais. Que diferencias pode haber? Digo isto porque eu son plenamente consciente, como somos todos os que estamos aquí,
de que unha dedicación de 450 euros ao mes como a que vai a recibir este concelleiro é totalmente insuficiente, digamos, en pago do traballo que se exixe nun concello como este. Todos sabemos, os que estades no goberno sabedelo ben de sobra, os que estamos na oposición e tamén estamos no goberno e tamén conocemos un pouco como funciona isto, sabemos todos máis que de sobra que un concello como o Concello de Ribadumia pódese votar aquí 12, 15 horas e non chegan. Entonces, creemos que sería importante non caer no, bueno, pois nese mantra que hai sobre os salarios dos políticos, non caer en decir que si son caros, si son baratos, si son moi altos, si son moi baixos, porque eso, ao final, valórase cada 4 anos coa xestión que fai cada concelleiro ou cada concelleiro liberado. Eu non podo decir agora que unha liberación de 1.900 euros pode ser cara, porque depende do traballo que se desempeñe, non? Da calidade do traballo e máis das horas que se dedique. Entonces, en definitiva, para non estenderme máis, incidir en que desde o Partido Socialista creemos que hai que dar á xente que vai a emplear tempo no Concello pois unhas liberacións máis, digamos, máis extensas e insistir, sobre todo, en que creemos que un alcalde pois ten que ter unha liberación, unha dedicación exclusiva porque os veciños elixen un alcalde para que este bueno, pois dedicado exclusivamente a atender os asuntos do Concello e non ter que pois estar compaxinando a vida política coa vida profesional. Nada máis, dito isto, nos imos a votar en contra por este motivo e, bueno, esperamos unha explicación. Gracias. Algunha aclaración por parte do bloque? Hola, boas noites. No bloque non imos entrar en valorar a parte económica porque temos claro que o traballo político hai que pagalo, é un traballo que describe esforzo e dedicación, pero o que sí queremos é recalcar que para nós un alcalde é unha persona que ten que implicarse moito e que require moito esforzo e moito traballo e que non chega co 100%, que teria que ser o 200%, polo tanto nos sorprende neste caso ter un alcalde que só se dedica ao 50% ao Concello con todo o que hai que facer. Realmente unha dedicación ao 50% dá nosa sensación que o que vai a conseguir é que queden as cousas a medias, e por iso que imos a votar en contra. Somos. Nada, quería saber algunha información que creo que é importante, como pode ser que se aclare canto traballo privado vai a dedicar o señor concelleiro, o señor alcalde, que neste caso teña unha elaboración parcial. Tamén pedimos saber o horario de atención ao público, repito, de atención ao público, que o señor concelleiro, en este caso tamén tenente alcalde, vai estar no Concello para atender e resolver os problemas da súa designación ou PIDA, e tamén saber quen vai a cubrir o puesto da señora Vanessa Jorge, agora integrada no partido e deixando a súa colaboración cos veciños. Por último, pero non menos importante, queríamos que se aclarara ao señor Castro as horas de atención ao público tamén que vai a presentar no seu despacho atendendo e resolvendo as preocupacións dos veciños. Unha atención parcial que na anterior legislatura trouxo moitos problemas. Liberación que volve a coller sin ningunha responsabilidade dos problemas que trouxo. Liberación parcial, repito, que lle custa aos veciños 28.500 euros brutos. Esta liberación, para nós, é un alcalde que nunca quixo nin quere ser alcalde. Agora xa falo como veciño e digo que fun testigo dos problemas como que este veciño, tipo... falas como concelleiro. Falo como concelleiro e digo non que como fun veciño. testigo dos problemas que este tipo de liberación trae. Para empezar, o señor Castro é moi raro atopalo no ayuntamento antes da unha. E por moito que el diga, esta é a realidade. E non minto cando digo que este puxo de moda excusas como chamo teu, chámame ti, queda da miña man, un día vou por ali e miramos.
Isto ten como resultado A ver, chamadas... céntrate no punto, seguro que hai outros plenos para poder facer o comentario que consideres oportuno. Este é o Vámonos a punto centrar- que estamos No, falando. vámonos a centrar no punto. Estamos falando das dedicacións, e eu contesto xa as dedicacións, todas as que queiras. Estamos falando Ahora, da súa estás adicación falando, parcial. non estás falando deso, estás falando dunha apreciación, non entendes o que quero dicir, que tu veches ti nun momento determinado. No, Eso non podemos tuve falar eu. no próximo pleno, podemos Son falar sin problema problemas ningún. que os veciños bueno, teñen. pues Se non me deixas responder aos veciños... Falaremos deso. Eu quero que concretes as preguntas e eu contesto xa cada unha das preguntas sin ningún tipo de Entonces problema. vamos a deixar rematar ou non? No, ese punto no. Eso é unha apreciación que non entra dentro do punto da orde do día que é das dedicacións exclusivas. Deixarme resumir, entón. Para concretar e para contestar a cada unha das preguntas. Empeza pola primeira, por favor. Quería saber as horas de atención ao público que vai a presentar... Horas de atención ao público. Exactamente. Que vai a Vale. presentar no seu despacho atendendo e Perfecto. resolvendo as preocupacións Segunda. dos veciños. Segunda, que máis preguntas? Pedimos saber tamén quen vai a cubrir o puesto da señorita ou señora Vanessa Jorge. Tamén pedimos saber... Espera. Que máis? Terceira pregunta. Tamén pedimos saber o mismo do señor Castro Chaves, que ten unha liberación parcial. Como vai a resolver os problemas en horario, atención ao público, da súa designación que o pida. Perfecto, esas eran as tres preguntas que... Sí, sobre Vale. a señora Vanessa. E agora eu vou a preguntar unha pregunta. Canto cree vostede que ten que ganar, que ten que cobrar un concello como Ribadumia en alcaldes ou concelleiros? Cal é a súa proposta económica? Cal é a miña proposta económica? Sí, canto vostede cree Pero usted que me vai a do responder as presuposto- preguntas do ou vaime facer presuposto- preguntas? Do presuposto Do presuposto municipal, será cousa do- canto cree vostede que hai que destinar a, bueno, pues a dedicacións exclusivas? Para nós, defendemos que toda a persona que traballe cobre. Pero, como dixeron os meus compañeiros, defendemos que Canto cree vostede que ten que un concello asignar a dedicacións exclusivas? Nós creemos que tanto cando estuvo colaborando co señor Oubiña estuvo uns sueldos bastantes ben liberados. Bueno, non entendín, pero bueno, perfecto, despois contesto. Por parte de Xuntos, Ramiro. Eu, para non estender isto moito, xa se fixeron moitas preguntas, xa temos moitas respostas pendentes de escoitar. Eu, por un lado, non sei se incluso felicitar ao goberno, porque durante a última legislatura recordo que plenos e pleno tamén, cando se proponía mellorar unha partida económica pois para asociacións, para clubes, mellorar un convenio, firmar algún novo convenio, a resposta do alcalde sempre foi de que isto é como unha casa e para poñer aquí hai que saber de onde quitar. Parece que por fin sabemos de onde quitar, porque incretamos 9.000 euros o salario do goberno, co cal xa sabemos de onde quitalo. Non sei se nos pode explicar un pouco de onde salen eses 9.000 euros según a teoría de quitar para poñer, máis que nada para, felicitarnos e considerar que na próxima legislatura vamos a poder por fin mellorar eses convenios, esas axudas a colectivos e asociacións. Moitas gracias. Bueno. Vamos a ver. Primeiro, para contestar ao PSOE, en canto á dedicación exclusiva, eu creo que dixo algo sensato e que eu creo que eso que sí que é importante, non? Para valorar o traballo político ten que estar pagado. Se non está pagado é difícil valorar o traballo político. Só teño que corrixir unha cousa. Cobro o mismo que a anterior legislatura. Non estou incrementando
a miña dedicación parcial con respecto á anterior legislatura. É dicir, cobro o mismo que a anterior legislatura. A dedicación parcial, para que quede claro, aínda que se denomina parcial, evidentemente estamos prácticamente todas as horas do día en atención. Onte mesmo o concelleiro Miguel, ao que vos referistes agora fai un pouco, e eu mesmo, desde as 10 da mañán estivemos nunha rotura de augas cos técnicos, cos bomberos, porque, bueno, pues polas circunstancias que sean, non éramos capaces ou non eran capaces as persoas que estaban ali de buscar unha solución a unha reparación. Onte domingo se terminou a 1:30 da tarde e estivemos a pé para dar servicio pois a todo o Ribadumia. Por lo tanto, eso creo que responde un pouco ao traballo que se está facendo aquí no Concello. Con respecto ao bloque, que non valoran o económico, parécenos ben que non valoren o económico, efectivamente, nós temos unha dedicación parcial, pero estamos, que ven un pouco a ampliar o que estaba dicindo antes, vimos bueno, pues de alguma maneira, pues estamos traballando prácticamente a jornada completa, A miña empresa me permite poder dedicarlle moitas máis horas do que é unha dedicación parcial, e a Miguel, pois tamén lle pasa unha cousa parecida, que lle dedica moitas horas súas ao Concello de Ribadumia. E no caso de Vanessa Jorge, está claro, é dicir, é unha persoa que estaba traballando no Concello, que lle corresponde precisamente pois esa cuantía económica, porque máis menos xa a viña mantendo, é dicir, si se ampliou un pouco, pero si é certo que nos próximos meses, pois, nos soldos dos traballadores, pois tamén posiblemente poida haber algún cambio, polo tanto, entra dentro do aceptable, do correcto e da súa capacidade de traballo e da axuda que nos vai a dar pois a este goberno e, por suposto, aos veciños de Ribadumia, que está dende as 8 da mañán hasta as 3 da tarde, e pola tarde, cando corresponda, pois tamén seguro que vai estar para todos os veciños. Por lo tanto, quero dicir que as horas de atención ao público que decías, Sergio, son todas. Unha persoa que se dedica á política, que está na política, sobre todo na política en concellos pequenos como son os nosos, non está nin unha hora, nin dúas, nin tres, están moitas horas, incluídos sábados, domingos e festivos. E iso é real, para que quede claro. O posto de Vanessa Jorge, bueno, pois ao largo destos días, semanas, pois decidiremos quen vai cubrir pois ese posto, se vai a cubrir ese posto, que estaremos organizando, bueno, pois eso nos próximos días, semanas, pois si cabe, pois o comentamos. E o traballo que, cando te referías a Miguel Castro, pois evidentemente, eu creo que xa o dixen fai un momentiño, o sea, tampouco hai que volver a repetir as cousas, é dicir, o traballo é enorme, a dedicación é enorme, e polo tanto, non hai nada que dicir. Somos un concello da comarca que non está cobrando por encima de ningún outro concello, que vamos a prestar os servicios tanto ou máis que calquer outro concello. E nos 9.000 euros estes que solicita, ou que dicías de onde salían, Ramiro, pois, mira, o PSOE ten unha proposta máis ou menos, ti tes outra proposta totalmente distinta, e, bueno, pois no caso do Bloque ou no caso de Somos, pois o Bloque non entra na valoración económica e Somos, pois, lle preocupa un pouco máis o que se vai a facer cada un dos concelleiros. Por lo tanto, non estamos por encima de ningún concello en materia de dedicacións exclusivas. Eso tenxe que quedar claro, Ramiro. É dicir, perfecto. Si, ti dices que incrementamos 9.000 euros a partida de dedicación exclusiva. Evidentemente, pois entra dentro do normal, pois incrementar esa partida pois en 9.000 euros, que non é máis. Os meus ingresos van a ser exactamente os mesmos da anterior legislatura, dúas dedicacións exclusivas que había na anterior legislatura que estaban en 1.800 euros son 900 euros, e a única dedicación a maiores son de 450 euros, a ver se lle dá para gastos a Miguel para atender a todos os veciños de Ribadumia.
Ese é o resumen general. A mí me parece moi correcto o que acabas de dicir, Pepe, me parece moi correcto o que acabas de dicir, o que dixeches, porque estas cousas hai que valoralas económicamente, e se non valoramos a política como a temos que valorar, pois evidentemente pois estas cousas pasarán factura. E eso sí o comparto contigo. Fomos demasiado prudentes, demasiado modestos nestas atribucións, nesta partida económica para as dedicacións exclusivas, pero sí é certo que bueno, pues, nos percibimos que hai outros concellos, incluso de outros colores políticos ou parecidos, que, bueno, pues, que teñen outras asignacións, e nós, dende o Concello de Ribadumia, bueno, pues, vamos a facer un esforzo os concelleiros, porque, bueno, pues, nos gusta tamén a política, nos gusta atender aos veciños, e hai unha cousa clara, Sergio, é dicir, si como ti dis, con esa pouca atención que lle dedicamos aos veciños ganamos por maioría, pois eu creo que xa está ben, non sei se me entendes o que quero dicir. Ao mellor, outros, con tanto esforzo, non consiguen os mesmos resultados. E iso hai que telo claro tamén, Sergio. Entonces, eu creo que hai que ser máis prudentes, comparto co que dixo o PSOE, me parece correcto, Pepe, as liberacións ou as liberacións pois teñen que ser pagadas, teñen que ser cotizadas. Cando isto se convirte pois nun populismo, pois eso trae malas pasadas. Eu creo que neso que, bueno, seguro que os políticos locales tamén a veces temos que reflexionar un pouco pois sobre isto. E aparte se debe reflexionar en conxunto con todos os partidos políticos, porque hoxe estamos gobernando uns, e mañá seguro que están gobernando outros e non pasa absolutamente nada. E as atribucións aos distintos partidos políticos pois teñen que ser sensatas, sin facer populismos, porque iso é un problema que temos, e de alguma maneira tamén estamos desprestigiando a política, sin estamos infravalorando pois esos pequenos datos. A lei pode pero que encerra o pleno son eu, Ramiro, que encerra o pleno son eu. Pasamos a votar este punto da orde do día, que é as dedicacións dos membros da corporación. Votos a favor desta proposta? Abstencións? Votos en contra? Aprobada por 7 votos a favor, 1 abstención e 4 votos en contra. Perfecto. Bueno, pues nada, damos por rematado este pleno extraordinario de organización un pouco do que vai a ser o Concello nos próximos 4 anos. Moitas gracias. Sin problema, Ramiro.